Damos vosa benvida a este Physics Flip Lab, ou Laboratorio Invertido de Física. Neste segundo vídeo explicaremos as ecuacións matemáticas ata chegar á fórmula gaussiana das lentes delgadas e tamén a súa expresión derivada x por x' igual a f cadrada. E por último, deduciremos a ecuación do aumento lateral das lentes. I' partido por I igual a S' partido por S. Como xa indicamos no vídeo anterior, a fórmula gaussiana das lentes delgadas que permite relacionar a posición do obxecto e da imaxe coa distancia focal é a seguinte: 1 partido de S máis 1 partido de S' é igual a 1 partido de F, onde S é a distancia entre o obxecto e o centro da lente, S' é a distancia entre o centro da lente e da imaxe, e F' ou F é a distancia focal da lente, a mesma para o foco obxecto que para o foco imaxe. Antes de explicar o desenvolvemento matemático da fórmula, mencionaremos o criterio de signos expresado na norma DIN. En óptica xeométrica existen distintas normas e convencións que podemos usar para analizar os problemas. Recomendamos a utilización da normativa DIN. Iniciais de Deutsche Institut für Normung, ou Instituto Alemán de Normalización. En concreto, a norma DIN 1335, 2003-12. Indiquemos brevemente algúns dos criterios que establece a devandita norma DIN. 1. A luz sempre se propaga de esquerda a dereita. 2. O centro óptico é a orixe de coordenadas. As distancias son positivas cara á dereita e cara a arriba, e negativas en caso contrario, é dicir, cara á esquerda e cara a baixo. 3. O ángulo que forma o raio co eixe óptico é positivo se ao virar o raio cara ao eixo faino no sentido contrario ao do xiro das aguxas dun reloxo, é dicir, sentido antihorario. En caso contrario, o ángulo é negativo. 4. Os ángulos de incidencia, reflexión e refracción son negativos cando, ao levar o raio anormal polo camiño máis curto, viramos no sentido contrario ás agullas do reloxo. Imos deducir, mediante relacións xeométricas sinxelas, a fórmula gaussiana das lentes, aínda que tamén se deduce a partir da fórmula do dióptero. Para iso empregaremos a semellanza de triángulos. Dous triángulos rectángulos son semellantes se teñen os dous catetos proporcionais, pois en tal caso teñen un ángulo agudo igual. B partido por B' é igual a C partido por C'. Por tanto, tanxente de alfa é igual a tanxente de alfa', que é igual a C partido por B, que é igual a C' partido por B'. Nesta figura podemos ver dous triángulos semellantes, amarelos, ABO e OA'B', limitados polo obxecto, a imaxe e a lente. Neles podemos establecer tal semellanza. A'B' partido de AB é igual a OB' partido de OB. É dicir, a imaxe partido polo obxecto é igual a S' partido de S. Esta é a ecuación 1. Nos triángulos OMF' e F'A'B' tamén podemos establecer unha relación de semellanza. A'B' partido por OM é igual a F'B' partido por OF'. É dicir, S' menos F' partido de F'. Polo tanto, a imaxe partido polo obxecto é igual a S' menos F' partido de F'. Esta é a ecuación 2. Igualando as dúas relacións, a ecuación 1 e a ecuación 2, pois a altura do obxecto AB é a mesma que OM e, por tanto, A'B' partido de OM é igual a A'B' partido de AB, chegamos á seguinte ecuación. S' partido de S é igual a S' menos F' partido de F'. Entón, simplificamos o termo que contén F'.
S' partido de S é igual a S' partido de F' menos 1. Dividimos ambos membros da ecuación por S'. E simplificando os termos obtemos que 1 partido de S é igual a 1 partido de F' menos 1 partido de S'. E reordenando obtemos a ecuación gaussiana das lentes delgadas. 1 partido de S máis 1 partido de S' é igual a 1 partido de F'. Ao termo 1 partido de F' denomínaselle habitualmente potencia dunha lente, que por tanto corresponde á inversa da súa distancia focal-imaxe. A unidade no Sistema Internacional da potencia dunha lente é a dioptría, D. E unha dioptría equivale a 1 metro a menos 1, é dicir, unha dioptría é a potencia dunha lente que ten unha distancia focal-imaxe de 1 metro. P é igual a 1 partido de F'. O signo da potencia é o mesmo que o da distancia focal-imaxe, polo que, seguindo as normas DIN, a potencia dunha lente converxente é positiva. Aplicando o criterio de signos DIN, a posición do obxecto á esquerda da lente é negativa, obtemos un signo negativo na fórmula gaussiana. Deste xeito, a ecuación que obtemos para as lentes delgadas é 1 partido de menos S máis 1 partido de S' é igual a 1 partido de F'. Esta ecuación recóllese tamén en diversas fontes bibliográficas. A continuación deduciremos a ecuación equivalente da fórmula gaussiana ou fórmula de Newton, cuxa expresión matemática é a seguinte: x por x' é igual a f ao cadrado, onde x é a distancia entre o obxecto e o foco obxecto da lente expresado en metros. X' é a distancia entre a imaxe e o foco imaxe da lente tamén en metros. F é a distancia focal da imaxe, a mesma para o foco obxecto que para o foco imaxe, tamén en metros. Podemos demostrar esta fórmula de dúas maneiras: operando coa fórmula gaussiana sen a aplicación do criterio de signos DIN ou empregando a semellanza de triángulos. En primeiro lugar, faremos a deducción operando coa fórmula gaussiana inicial. 1 partido de S máis 1 partido de S' é igual a 1 partido de F'. Substituímos S e S' na ecuación gaussiana polas expresións que relacionan S e S' coa distancia focal F e coas distancias x e x'. S é igual a x máis F, S' é igual a x' máis F', que é igual a x' máis F. Foco obxecto é igual ao foco imaxe. De tal modo que a ecuación gaussiana queda da seguinte forma: 1 partido de x máis f máis 1 partido de x' máis f é igual a 1 partido de f. Multiplicamos a ecuación anterior polo mínimo común múltiplo, é dicir, x' máis f' por x máis f por f', e obtemos a seguinte ecuación: x' máis f por f máis x máis f por f é igual a x máis f por x' máis f'. Multiplicando todos os termos obtemos o seguinte: x' f máis f ao cadrado máis xf máis f ao cadrado é igual a x por x' máis x por f máis x' máis f ao cadrado. Simplificando termos, obtemos a ecuación equivalente á fórmula gaussiana ou fórmula de Newton. X por x' é igual a f ao cadrado. En segundo lugar, deduciremos a fórmula de Newton mediante a semellanza de triángulos. Na figura que se mostra, os triángulos PQ, FO e FOB gardan unha relación de semellanza. PQ partido de menos x é igual a menos BO partido de menos FO, o que é o mesmo, I partido de menos x é igual a menos I' partido de menos F. Ou
reordenando, f partido de x é igual a menos y' partido de y. E o mesmo ocorre nos triángulos P', Q', Fi e OFIA, onde se obtén a seguinte relación de semellanza. P', Q', partido de x' é igual a OA partido de FIO. O que é o mesmo, menos y' partido de x' é igual a y partido de f'. E reordenando obtemos que menos y' partido de y é igual a x' partido de f'. Despexando y' partido de y nas dúas expresións anteriores e igualando, obtemos a fórmula de Newton. F partido de x é igual a x' partido de f. Entón, x por x' é igual a f ao cuadrado, que é a fórmula de Newton. Por último, deduciremos a ecuación do aumento lateral, expresado pola letra beta ou AL ou ML, cuxa expresión matemática é a seguinte. AL é igual a y' partido de y, que é igual a s' partido de s, onde y' é a altura da imaxe en metros, y é a altura do obxecto en metros, s' é a distancia entre o centro da lente e a imaxe en metros, e S é a distancia entre o obxecto e o centro da lente en metros. A imaxe dos obxectos pode resultar aumentada ou diminuída respecto ao obxecto orixinal tras atravesar unha lente. O aumento lateral ou aumento transversal dunha lente é o cociente entre a altura da imaxe e a altura do obxecto, de onde se deduce que se o aumento lateral en valor absoluto é maior que 1, o tamaño da imaxe é maior que o tamaño do obxecto. Se o aumento lateral en valor absoluto é menor que 1, o tamaño da imaxe é menor que o tamaño do obxecto. Se o aumento lateral é positivo, a imaxe é dereita e no mesmo lado da lente que o obxecto, é imaxe virtual. Se o aumento lateral é negativo, a imaxe está invertida e no lado contrario que o obxecto, imaxe real. Na figura pódese ver que a Torre Eiffel, á esquerda da figura, representa un obxecto de altura y, cuxa imaxe terá unha altura y', polo xeral diferente, que dependerá do aumento lateral. Nas lentes delgadas, o raio que pasa polo centro óptico da lente, representado en vermello, non modifica a súa traxectoria e utilizarémolo para comprobar a expresión do aumento lateral. A L é igual a y' partido de y é igual a s' partido de s. Sendo coherentes co criterio de signos din empregado, tamén para os ángulos, podemos comezar dicindo que os dous ángulos alfa e alfa' son idénticos e de sentido contrario. Alfa é positivo e alfa' é negativo. Polo tanto, alfa' é igual a menos alfa. Da figura da Torre Eiffel podemos deducir as seguintes relacións trigonométricas. Tanxente de alfa é igual a y partido de menos s. Tanxente de alfa' é igual a y' partido de s'. Ademais, lembremos o concepto de aproximación paraxial utilizada para a obtención das ecuacións gaussianas da óptica xeométrica. Os raios de luz se atopan na zona paraxial cando forman ángulos pequenos co eixe óptico. Alfa é menor de 10 graus ou menor ou igual a 0,1745 radians. Denomínanse entón raios paraxiais. En tales circunstancias emprégase a aproximación da tanxente que ten unha precisión aceptable, tal como se pode comprobar na seguinte táboa, pero é preciso expresar o ángulo en radians. Neste caso, a tanxente de alfa é aproximadamente o ángulo alfa, expresado en radians. Polo tanto, asumindo a aproximación paraxial ou aproximación para ángulos pequenos, as relacións trigonométricas anteriores quedan da seguinte maneira. Tanxente de alfa é aproximadamente alfa, que é igual a y partido de menos s. Esta ecuación chamarémola ecuación 3. E a tanxente de alfa' é aproximadamente o ángulo alfa', que é igual a y' partido de s'.
Esta ecuación chamarémola ecuación 4. Ademais, sabemos que os ángulos alfa e alfa' son idénticos e de sentido contrario. Alfa' é igual a menos alfa. Por tanto, igualando a ecuación 3 e 4, obtemos a seguinte ecuación. Y partido de menos s é igual a menos y' partido de s'. E reordenando a ecuación para que y' partido de y permanezan nun único membro da ecuación, obtemos a expresión para aumento lateral da lente. A L é igual a y' partido de y, que é igual a s' partido de s. Esta ecuación ten en conta o criterio de signos da norma DIN 1335 publicada no ano 2003. E isto foi todo respecto ao fundamento teórico que subxace tras a práctica das lentes. Grazas pola vosa atención e agardo que esta serie de vídeos fose do voso interese.